Ola, como están? Pouco máis dun cento de persoas participaron este mediodía na concentración convocada pola Xunta de Persoal do Concello de Santiago para exixir a dimisión de todos os imputados na Operación Pokémon. Foi a primeira dunha serie de movilizacións nas que os traballadores de Raxoi queren que se implica tamén a cidadanía e que, entenden os sindicatos, tralo levantamento parcial do segredo de sumario da Pokémon, hai que adoptar medidas para devolverlle a dignidade ao Concello compostelán. Escoita, currás, ya no te vas. Para iso, para pedir a dimisión do alcalde e de todos os imputados na Operación Pokémon, pouco máis dun cento de persoas xuntáronse este mediodía ás portas do Pazo de Raxoi. Foi unha convocatoria da Xunta de Persoal do Concello que insiste en que o actual goberno non é un digno representante da cidadanía. Deben crear conciencia, están fundamentalmente, nos levamos 3 anos con cuestións laborais, pero en este momento xa é un problema de unha corrupción e que a ciudadanía debe darse conta de que estes representantes non son uns representantes dignos e, por tanto, deben abandonar todo aquilo que pase por súas mans de xestión pública. Os sindicatos cren que o que se sabe ata o de agora do sumario da Pokémon é máis que dabondo para que se adopten medidas. Dende a CIGA, Xavier Picón pedíalle ao presidente do PPDG, Alberto Núñez Feijóo, que asuma as súas responsabilidades. E a min o que me falta escoitar do señor Núñez Feijóo é que poña un pouquiño de orden en isto, que xa se está tardando. Eu creo que o que se sabe é dabondo, e independientemente de valoracións xurídicas e do que poida decir o xuez que ten que facer o seu traballo, evidentemente, aquí estamos falando xa de probas que constan no sumario, e eu creo que son dabondo para que se poñan xa no seu sitio. Se tuveran un pouquiño de vergonza torera, os implicados tiñan que dimitir, e se non, quen ten algo de mando en este tema debería ordenar os ceses inmediatamente. Segundo Xavier Picón, a de hoxe non vai ser a última movilización dos traballadores. O representante da CIGA recoñece que a concentración deste mediodía non tivo éxito agardado, algo que el relaciona coa premura da convocatoria. Porque foi dun día para outro, tampouco convocamos un paro da xente para que tuviera respaldo para abandonar o posto de traballo, é no tempo que teñen para tomar un café, e dentro de eso, pois bueno, podemos sentirnos satisfeitos, pero bueno, a resposta hai que recoñecer que podía ser maior. O personal municipal ten motivos dabondo para estar na plaza en maior cantidade e a cidadanía máis razón aínda. Ademais de novas manifestacións, os sindicatos prevén convocar un paro dos traballadores municipais. A data aínda está por confirmar. A Xunta de Persoal do Concello chamara a toda a cidadanía a sumarse á manifestación deste mediodía e a ese chamamento respondeu o voceiro nacional do BNG. Xavier Vence insistiu na necesidade de que todos os cargos imputados na Operación Pokémon presenten a súa dimisión para devolverlle a dignidade ás institucións. O líder nacionalista cree que é responsabilidade do presidente do PPDG, Alberto Núñez Feijóo, reclamarlles a súa renuncia. E está claro que hai responsabilidades políticas que asumir. Non é o momento de pedir solo disculpas etéreas como fixo el onte, sino que é necesario que aqueles que están claramente implicados en procesos corruptos no expediente que ten saído a luz e no que siga saindo a luz, pois obviamente haberá que seguir pedindo as mesmas responsabilidades políticas. O que non ten sentido é seguir metendo a cabeza debaixo da ala e ocultando a realidade. A ciudadanía está escandalizada. Pois ainda que era unha convocatoria aberta á cidadanía, a presenza de Xavier Vence na manifestación deste mediodía non lle gustou moito a Xunta de Persoal do Concello, que entendía que o protagonismo da xornada debía ser por os traballadores. Este era o momento no que o voceiro do BNG era increpado polos sindicalistas. Nós non queremos nada de política. Perdón, soy o presidente da Xunta de Persoal do Concello de Santiago. Creo que estás usurpando. Tienes outros sitios, tes outros sitios. Estamos de acordo todas as centrais sindicales a manifestarnos en algo que nos afecta moi directamente. Entón, por prudencia, che pediría, che rogaría que, bueno, que non, de alguma maneira, protagonizases toda a atención dos medios de comunicación. O protagonismo en este momento é non. Bueno, pois, se estás al lado, ponte a meu lado, que son o presidente da Xunta de Persoal. Iso agradezco. E xa está. Sí, querida. No, claro. Podemos falar todos, digo. Home, pero mira a situación que se está dando aquí, non? O que non falou durante a concentración, pero sí na sala de prensa de Raxoi, foi o voceiro municipal do BNG que quixo xustificar a súa presenza no Obradoiro. Rubén Cela dixo querer apoiar os traballadores e, de paso, lamentar que o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, se limite a pedir desculpas.
O BNG está do lado dos traballadores do Concello e dos representantes sindicais. Rubén Cela compareceu ante os medios pouco antes da concentración convocada pola Xunta de Persoal Municipal para xustificar a súa presenza e a do voceiro nacional do partido Xavier Vence na mesma, e que a persecución a que se viron sometidos varios funcionarios, di, non é un feito hallado. Nos cremos que todo este tipo de cousas o que evidencian é que isto non é un sumatorio de feitos aillados, senón que é unha práctica xeralizada e mantida no tempo desde a chegada do Partido Popular ao goberno de Santiago. E nós cremos que a ninguén lle pode resultar indiferente e que esa indiferencia, desde logo, o que crea é complicidade co que se fixo e o que se fai, e que neste tipo de casos non ten cabida nin as medias tintas, nin as ambigüedades e, desde logo, as equidistancias perfectamente calculadas. O voceiro do BNG valorou positivamente que Alberto Núñez Feijóo lle pedirá onte desculpas aos cidadáns por todo o que se está a coñecer da Pokémon, pero para Cela iso non é suficiente. O concelleiro cree que se os implicados non toman decisións, debe ser a cúpula do seu partido quen o faga. Eu creo que teñen que ser os propios afectados que en motu propio tomen decisións, e eu creo que por unha cuestión de hixiene democrática deberían facelo e deberían facelo de xeito inmediato. Agora, que non o fagan non pode ser excusa para que outras persoas que teñen responsabilidades políticas non actúen e miren para outro lado. E no caso do presidente da Xunta de Galiza, pois hai que lembrar a súa doble condición de presidente da Xunta de Galiza, pero tamén presidente do Partido Popular de Galiza. Rubén Cela lembra que, seguindo o Código Ético do PP, Gerardo Conde Roa non tiña por que dimitir e aínda así fixo. O voceiro nacionalista cree, ademais, que a falta de medidas por parte do goberno local axuda a desafección da cidadanía cos políticos. Pois o que hoxe quixo dar explicacións foi o goberno local, que emitiu un comunicado para saír ao paso das críticas polo cese do secretario e da interventora municipais, ceses dos que tamén se falan nas escoitas da Pokémon. O Executivo insiste en que se trata de postos de libre designación e sinala que os funcionarios foron apartados dos seus cargos en aplicación da normativa legal. Ademais, lembra que hai 2 sentenzas xudiciais favorables ao Concello neste asunto. E mentre seguimos coñecendo datos do sumario da Pokémon, el Correo Gallego publica hoxe cos xulgados de instrucción número 1 e número 3 de Santiago xa teñen no seu poder as últimas pesquisas abertas en Lugo que lle afectan á capital galega. Os responsables desas salas iniciaron as investigacións co obxectivo de esclarecer casos de suposta corrupción que lle afectarían tanto o actual goberno do PP como o anterior bipartito. Esas pesquisas, segundo o xornal, poderían derivar en novas imputacións. Ademais, el Correo Gallego desvela que Pilar de Lara incorporou ao sumario da Pokémon, na parte que aínda segreda, a declaración voluntaria dun mozo que denunciou unha serie de actuacións sospeitosas dunha concelleira do PP de Santiago. Nunha declaración ante a xuíza o 9 de decembro, o rapaz alude a certa documentación comprometedora que se gardaba nun piso do Ensanche, o que el acudira ca edil popular. Nesa mesma vivenda, segundo explicou, celebráronse cando menos 4 reunións ás que acudían cargos do PPDG para elaborar unha estrategia conxunta ante as imputacións. A esas xuntanzas tamén acudían concelleiros críticos co actual alcalde Ángel Currás. Como probas, o mozo amosoulle a Pilar de Lara unha serie de WhatsApps entre el e a concelleira popular, nos que se falaba de temas do Concello e do PP de Santiago. Cambiamos de asunto. 1.250.000 euros é o orzamento que de momento contará o Concello para investimentos no rural. A espera de coñecer a cifra que aportará a Deputación a través do programa DTC, o Goberno local xa ten listos os proxectos para arranxar ata 37 pistas de 17 parroquias. Ademais, está previsto que este ano saia a concurso o mantemento das estradas e pistas cunha partida de 250.000 euros. Tamén se está a realizar un plan de desenvolvemento rural e estáse traballando nun proxecto para crear microcooperativas. Cun orzamento de 1.250.000 euros, dos que 600.000 proceden do Plan de Obras da Deputación, a Concellería de Medio Rural xa ten sobre a mesa os proxectos nos que vai investir estes cartos. A maior parte do presuposto, case 800.000 euros, serán para arranxar 37 pistas en 17 parroquias. Tamén se inclúe unha mellora no saneamento da zona de Bornais no Eixo. Van ir 794.000 euros para o tema de pistas do rural que hai que reasfaltar, hai que reparar e pintar e poñer señalización, tamén vertical, que hai moitas pistas que falta o tema de señalización. Logo,
Nesos 794.000 euros tamén vaise facer un saneamiento na parroquia de Inbornais, no Eixo, na zona do Eixo. É un saneamento que ten moitísimos problemas, sobre todo no verano, con falta de agua, rompen as tuberías porque son moi antiguas, teñen moitísimos anos e teñen moitísimos problemas con isto. O concelleiro agarda que todas estas obras estean licitadas entre maio e xuño. Ao longo destes meses tamén está previsto que saia concurso o mantemento das pistas, que incluirá os desbroces e a limpeza das cunetas por valor de 250.000 euros. O marxe destas actuacións, o Departamento de Luís Meijide está a traballar nun proxecto para crear microcooperativas. Tal como está o mercado laboral este día, queremos que é unha boa alternativa, unha boa salida para moita xente que ten na zona rural de Santiago, que ten terrenos, ten amplias extensións de terreno, que están sin explotar ou mal explotadas. Entón, a nosa intención é falar con eles, unha vez que estemos ben informados nós, falar con eles e intentar formar como unha especie de microcooperativas que se están poñendo moi de moda en outros concellos a nivel nacional. E queremos saber se somos capaces de trasladarlo aquí. Ademais, estáse a realizar un plan de desenvolvemento rural que estaría listo nun mes, co obxectivo de potenciar o medio rural a medio e longo prazo. Por certo, que a este 1.250.000 euros haberá que sumarlle unha nova partida da Deputación do programa DTC que rondará os 200.000 euros e para os que non hai un destino aínda. E volvemos un día máis ao barrio de Galeras, que segue sendo noticia pola oposición veciñal a rotonda que se vai construir na intersección desta rúa con García Sabel. Os residentes escenificarán o seu rexeitamento á glorieta nunha concentración que terá lugar mañá á 1 da tarde. Ademais, este grupo de veciños repartiu onte información entre os residentes ofrecendo os detalles desta actuación urbanística da que a oposición dubida do seu interese xeral. O BNG apoia esta movilización lembrando que a presión veciñal pode ter as súas consecuencias. Como lles vimos contando, a concesionaria do aparcadoiro da zona fará un investimento de 800.000 euros para construir esta rotonda que permitirá facer García Sabel unha rúa de dobre sentido. Ademais, realizaránse novas entradas por estacionamento. Os nacionalistas entenden que as obras non sempre poden gustarlle a todo o mundo, pero neste caso, lembra Rubén Cela, non existiu diálogo algún cos afectados. Eu creo que o que é evidente é que non houve un diálogo cos veciños, non? Eu creo que iso é o primeiro. Quero dicir, moitos deses veciños e moitas desas veciñas enteráronse que iba a haber esa actuación cando viron vallada esa zona de Galeras, non? Eu creo que iso non é o xeito de proceder nun caso deste tipo, non? É evidente que nunca se poden facer as cousas a gusto de todos e que non necesariamente todo o mundo ten que estar de acordo para que un goberno goberne e actúe, non? Agora, eu creo que esa sensibilidade a hora de contrastar os proxectos, falalo coa veciñanza e demais, pois é evidente que non estivo presente. Se o tempo permite, o próximo domingo terá lugar en Santiago o acto de exaltación dos entroidos galegos, un cerimonial no que teñen especial protagonismo os xenerais da Ulla, que representan a provincia da Coruña. Ademais, nesta comarca están de noraboa porque a súa particular celebración do entroido foi declarada, como saben, festa de interese turístico de Galicia. A Casa do Concello de Vedra acolleu a presentación das actividades que se levarán a cabo na capital galega. Achéganse as datas grandes do Carnaval e as festas xa van quentando motores cunha ampla programación para a comarca de Santiago. Sen ir máis lonxe, está previsto que o domingo as rúas compostelás acollan o acto de exaltación dos entroidos galegos. Pola provincia da Coruña, os representantes serán os xenerais da Ulla, unha figura típica dos concellos de Vedra, Boqueixón, Teo e Touro e tamén dos municipios pontevedreses da Estrada, Silleda e Vila de Cruces. Na Casa Consistorial Vedresa presentouse a programación para o evento ca presenza da delegada territorial da Xunta, Belén do Campo. Entendemos que esa administración nos debemos implicar tamén en tradicións antigas que teñen os nosos povos e que, polo tanto, tamén que podan xerar riqueza. E falamos de riqueza a nivel de turismo, non só debemos de pensar no turismo que temos a nivel de verano, a nivel de costa, a nivel de moita paisaxe, sino tamén temos que pensar en outro turismo, que en este caso é o turismo cultural, o turismo das nosas raíces. O programa do domingo arrancará ás 11 da mañá cun percorrido dos distintos grupos: Portas de Galicia, Manzaneda, Vilaboa, Lourenzá, Xinzo de Limia e Xenerais do Ulla polas rúas da zona bella de Santiago. Finalmente haberá unha representación na Praza do Obradoiro.
este domingo pois vamos presentar os Xenerais da Ulla uns atranques para dar as novas que tiveron lugar este ano dunha forma distinta, que tradicionalmente eso é o que facían os xenerais, daban as novas nas parroquias para informar a xente sen ter que desplazarse. O entroido tradicional dos Xenerais da Ulla ven de ser distinguido como Festa de Interese Turístico de Galicia. Tempo xa para repasar a nosa axenda cultural. Imos ver agora cales son as previsións do tempo para os vindeiros días. Cóntanolo Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos, ocasionalmente acompañados de aparato eléctrico e saraiva. Estas precipitacións serán de neve por riba dos 800 metros. As temperaturas non cambiarán e o vento soprará do oeste, forte no litoral norte e moderado no resto. No domingo unha nova borrasca chegarase a Galicia deixando ceos anubrados con chuvias que serán máis persistentes pola tarde e noite. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas experimentarán un moderado ascenso. Os ventos serán do sur, moderados na primeira metade do día e máis fortes a partir da tarde. Pero o luns agárdanse ceos con intervalos anubrados e chubascos intermitentes. As temperaturas subirán e os ventos soprando noroeste fortes pola mañá e moderados pola tarde. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos durante toda a xornada. Os ventos soprarán moderados do oeste e as temperaturas manteránse sen cambios. A mínima será de 5 graus e a máxima de 11. No domingo os ceos estarán anubrados con chubascos que serán máis intensos a partir do mediodía. Os ventos serán moderados do sudoeste pola mañá e fortes do sur pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios significativos. Os ceos seguirán anubrados no luns con chubascos durante toda a xornada. Os ventos serán fortes do noroeste pola mañá e moderados do oeste pola tarde. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas baixarán de xeito notable ata quedar en 9 graus. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ca información do tempo rematan as novas, poden seguir vostedes pendentes da actualidade a través de Radio Obradoiro e del Correo Gallego. Nos volvemos o luns con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.